Pintar un poema, tarea ardua, palabras hechas carne en los pinceles de Antón Lamazares. Casi 2 años le ha dedicado con su flor novoneira a rendir homenaje al gran poeta de Ocourel. Inda e nova a terra. Significa que todavía pueden pasar muchas cosas en esta tierra en la que hoy nos toca vivir. Los dos hablan de los sabores y sinsabores del paisaje interior de Galicia. Uxío Novoneira y Antón Lamazares juntos en el Gaiás, hermanados a través de la poesía y la pintura. Un acontecimiento único en la capital de Galicia. Gracias por venir a Espacio de Arte, Antón. Ay, gracias. Gracias a ti. Sí, sí. Hoy te vemos más normalito vestido, más clasicón, ¿no? Pero habitualmente Antón suele vestir con su gorro de felpa o con su chaqueta de austrohúngaro. La última vez que estuviste incluso te pusimos un vaso de whisky y hoy quería fumar, pero no lo hemos dejado. ¿Llamar la atención también es otra forma de hacer arte? Bueno, llamar a atención. Eso chamase seducción, chamar a atención. Eu, no meu caso, penso que fixen sempre o que quixen facer, no sentido de que son un rapaz da aldea, e os rapaces das aldeas somos antuviadores, que decimos nas aldeas, que decir que temos imaginación e propoñémonos cousas a nosa maneira de ser, non? E eu nunca quixen andar ao rejo, como andan as vacas, non? Quixen andar a miña maneira, que a miña, pero non especialmente por chamar a atención, sino por ser eu. Por ser eu, que é unha cousa moi importante, ser eu. Para esconderte en esa timidez, la que dices tener, dices que eres un hombre tímido. Sí, claro. É unha condición dos homes tímidos facer estas cousas para ser capaces de enfrentarnos a corriente que nos leva. Decía Rilke que la infancia era la única patria posible, esa infancia, niñez, en la que siempre te has refugiado. Sí, claro. Cada día sigo pensando que iso é importantísimo. Tamén é certo que antes que Rilke dixera eso, xa decían os antigos, o neno é o pai do home. El neno y la tierra, siempre Galicia, siempre, incluso, aunque estés viviendo en Berlín, en Madrid, en Nueva York, siempre sale Galicia. Claro, como non vai a salir, se salen... Ben, hai unha cousa no arte contemporáneo, nestas historias contemporáneas, que parece que ter raíces pa unha xente, pa poucos, non pa todos, ou pa moitos, non pa todos, que significa que ter raíces é algo así como ser parvo, ser inútil, ser tradicional, ser escoria, non? Eu opino o contrario, que ter raíces é o grandísimo. A única maneira de que se armonice o mundo é que as raíces, que a tradición. E, bueno, eu a miña maneira ando por aí. Esas raíces y esa tierra que siempre va a seguir, y ojalá siga dando juego, así lo decía una de tus piezas, e aínda é nova a terra. Claro. E aínda é nova a terra, que dos grandes versos, dos maravillosos versos de Uxío Novoneira. A los que dedicamos la muestra de CEGAC. Aquí, mira, hoy me he hecho con el catálogo, vaya catálogo en estos tiempos que corren, vaya lujazo. É que ben che queda a ti, Sí, bueno, de maravilla, sobre todo. Y con unha cereixa aí, cunha romana antigua. Y las cerezas, esas cerezas también están en algún cuadro. Esas cerezas que me parece que este año no han sido buenas, ¿no? Non. Según miña nai e según eu tamén, este ano choveu a destempo, entonces as cereixas como o amor, como a vida, como todo, ten que ser armónico, ten que chover ao seu tempo, as xeadas ao seu tempo, o calor ao seu tempo. Sí. Y esas heladas, ese calor, esa lluvia, ese granizo, siempre están en esos lienzos. Bueno, los tenemos aquí, mira, en pantalla. Todas las estaciones. Realmente toda tu obra, todo tu devenir es un canto a San Francisco, el canto a los elementos de la madre patria. Sí, claro. E dis ben, patria, matria, sí, a terra, porque San Francisco decía hermano sol, irmão lúa, irmão lobo, irmão enfermedad, irmão alegría, irmão
Curiosamente, Novoneira, a súa maneira, é dicir, o seu xeito fala destas cousas. Sí. Y tú cuando hablas de su obra en pintura, evidentemente los versos pues los haces Lamazares, ¿no? Con tu sello. Non, eu non os fago Lamazares, é o único que quero facer. Bueno, no catálogo que ti tes aí a túa beira, e creo que está explicitado todo o traballo que eu fago, non? Eu conocín a Novoneira no ano 71, penso que foi no 71. 71, sí. Cando lle fai o retrato, así é, que está firmado por Laxeiro. Eu xa tiña nas miñas maus, pois un ano antes, ano e medio antes, por Xavier Pousa, profesor meu de dibuixo no Instituto do Calvario, os Eidos. E para mí foi unha conmoción brutal, porque eu desde pequeno, desde os 5, 6 anos, 7 anos, eu quería ser poeta e facía poesía. Eu trataba eses temas. Sí, claro, los Eidos de Rosalía, por exemplo. Claro, bueno, pero os Eidos de Rosalía é a miña pintura máis tarde, non? Pero, bien, eu cando lín aquelo, dime de conta de que Novoneira falaba de cousas que tiñen que ver ca miña aldea, co meu sentimento máis profundo. Bueno, a mí marcoume profundamente. Eu quixen facer unha homenaxe a todo eso, eu quería escribir, deixei de escribir, ou escribín a medias. O caso é que tardo 40 anos en facer esta homenaxe, 40 largos anos, e aseguroche que foi dos momentos máis felices da miña vida. A vaca e a ovella, a xesta, o toxal e o ucedo, carballo e castiñeiro, millo e trigo e todiña las ervas, bichiños e peixes, fregándose as vidas. Chámamonos cada sorriso, cada xeito, cada ollada nosa, cada val e cada teso. Con vosotros dos, es el círculo de la frase de Horacio, ut pictura poesis. Pero para ti, la poesía siempre ha sido superior a la pintura. Sí, claro, porque, vamos a ver, a pintura é música, é evocación, é meditación, é aire, é soño, é fe, é esperanza, e todo eso leva ao aire, mentres a pintura pesa. A pintura, además, desgraciadamente, a pintura, por moito que queiras evaporizala, pesa. Tens que poñela nunha parede, tens que... En fin, salvo que se San Antonio de Padua e fagas pintura predicándolle aos peixes, San Francisco de Asís e prediquelle aos paxaros, cousa que está ao alcance de ninguén, solo de eles. Y ahora que hablas de la pintura, bueno, aunque ahora que dices, está al alcance de ellos, en tu alcance está la revelación. ¿Cuándo se produce? ¿En algún momento cuando pintas se ha producido esa revelación? Bueno, moi delicado. Será lo máximo. Claro, é moi delicado este tema, moi delicado, ademais, de que vale que eu diga estas cousas se os demais non as sinten, pero sí, en certos momentos, eu cando traballo sinto asuntos moi especiales. Y traballas efectivamente por la noche, porque tú eres ave nocturna. Bueno, por las noites casi sempre, de día tamén, Perteneciste a la bohemia en los años 80. ¿Hoy queda algo de un Lamazares bohemio? Eu nunca fui un bohemio, eu fui sempre unha persona que o día e a noite foron cousa miña. Como dos ángeles, dos arcángeles, dos borrachos, dos vivos e dos labradores.
a ver de quién ha sido la organización de la exposición, porque aquí no queda nada al azar. Desde la comisaria, que es la única, María Rey, es la única ahijada de Uxío Nogueira. Sí, así é, parece que foi por decisión del. Que sea. Y también su propio hijo, del que escuchamos esta semblanza. Bueno, eu penso que Antón Lamazares non necesita presentación, non a necesita nin en Nova York, nin en Madrid, nin en Berlín, nin en Beijing, pero menos en Santiago de Compostela, pois foi vecín de aquí cando era así mozo, ainda sigue sendo mozo. Nos, dende a Fundación Noboneira, agradecerlle, quizás sea a homenaxe así máis bela que se fixo meu pai. Eu entendo que Uxío e Antón comparten unha mesma visión do que a vida e a creatividade. Antón é un poeta, non é un pintor, é un poeta como meu pai, un poeta-pintor e un pintor-poeta. O alfabeto del fin, que trae consigo esa antoloxía estética que quixo facer de meu pai, pois penso que como alfabeto onírico, fondamente labrego e occidental, unha antoloxía do que ten que ser. Dice, Antón sempre repite as verbas de Picasso que dicen que a arte leva degenerando dende as covas de Altamira. Eu o que sei é que Antón quizás comparte así dúas máximas de meu pai, destas autopoéticas que facía dun só verso. Unha é que o poeta é un actualizador do pasado e tamén un guardador, e outra o de recoller, guardar e doar. Eu non creo que este seña o testamento último de Antón Lamazares, pictórico, pero sí penso que o fixo con toda a enerxía e con todo o saber e a cultura de anos e de siglos, así, da nosa cultura, de que seña un gran traballo e un gran exponente da nosa cultura. Esperemos que non só para nós, senón tamén para os de fora, para todos. Muchas gracias a Uxío, además con toda tu sangre, que falta por incorporar este trabajo. Mucho amor puesto en él. ¿Qué te ha parecido? No, sí. Agradecido, solamente que se confundiron unha cousa, que dixo Picasso, eso que decía de Altamira era Miró. Bueno, Miró decía, non pasa nada, que va máis a Uxío, non lle vai... todos nos confundimos nas cousas, pero eso decía Miró, decía, desde Altamira a pintura está en decadencia. Picasso non decía eso, Picasso decía outras cousas. No, porque además, como si estaba en decadencia, creaba un estilo y enseguida ya tenía otro en el saco para otro nuevo. Sí, bueno, pero Miró, claro, primeiro, é moi interesante isto que digo eu, que sale do tema, porque Miró é un poeta. Miró é un gran inspirador do arte contemporáneo, e Miró, bueno, desde o meu punto de vista, desde tantos, porque ele é o que precisamente atrapa a poesía, trata de facer unha pintura poética, cousa que Picasso non... Picasso fai outro tipo de pintura. Y se cuela también, además, las inmensidades de Rothko, el enigma de Friedrich, esas inmensidades. ¿Esos serían los referentes artísticos en tu obra? Sí, claro. É moitos máis, é moitos máis. Evidentemente, Gaspar Friedrich, a min é un gran... o meu abuelo, Rocco sería meu pai, pero, bueno, cuidado, é moitos máis, E Laseiro. Bueno, claro, sí, bueno, de outra maneira, de outra maneira. Te vamos a poñer as cousas no seu carro, non? No seu carro, porque eu aquí en Galicia sempre digo o mismo, e digo que a miña xente son laxeiro, pesqueira, grandío, díxeno, estou aburrido de dicilo, pero, bueno, logo o mundo é moi amplio, non? Na lenguaxe do arte, o mundo é moi amplio, Es que yo creo que por el uso de los bastidores, muchas veces por romper, rasgar, agujerar incluso estos cartones, está Kiefer y todo el dramatismo de su obra también, bueno, sí, en muchos de esos fondos. Bueno, escoita, está Kiefer, está meu pai cando me dixo, ois, e ti que queres estudiar? Dixen eu, periodismo, papá. Sí. Pero qué? Bueno, en fin.
Quero che dicir con isto que todo isto que hai, bueno, isto é a vida, cando ti traballas unha pintura, queres decir cousas. Entonces, se queres decir cousas, tens que entregar a túa alma, non? Bueno, o arte contemporáneo fala do contemporáneo bo, o contemporáneo que quere ligar, facer malla na tradición, fala do asunto eterno, do asunto interminable, do asunto inconfundible, imprescindible, non? E aí están os grandes falan todos do mismo, non escoitan, non fan paripés. Ya. Tú también repites los mismos temas, y temas duales, vida y muerte, pasión y gozo, el erotismo, ya en el color. Ese color, por cierto, que debe muchísimo a Berlín, e incluso al Goya, al primer Goya, en esos rosas que incorporas, que lo haces tarde, en esas Domus Omnia. Sí, e dis moi ben, eu sei que desde sempre a miña forza grande na pintura é o color. Eu non fui unha persona que me dedicara especialmente a dibuixar, nin isto, nin nunca me interesou, porque interesábame outra cousa, non? Xa dicía Van Gogh, decía, o pintor do futuro será un gran colorista ou non será, pero bueno, a escola veneciana, uns cuantos siglos antes, xa demostrou que a vía da pintura era a vía do color. E, desde logo, non existiría o informalismo, Rocco, sin ir máis lonxe, que color, cuasi puro color. Ben, bueno, pois eu estou, evidentemente, eles son os meus pais, son os meus abuelos, pero claro, pero ti tens que facer algunha cousa máis, porque se eu me dedico a pintar e solamente fago eso, pois bueno, pois sería, pois, bueno, un apellido no tema, ¿no? Hace 5 años inventaste el alfabeto delfín, con el que hoy homenajeas a Uxío, pero ya has hecho más series anteriores con él, con este alfabeto, creado por ti. Sí, claro. Eu desde sempre, dado que para min a poesía é o máximo, quixen traballar ca palabra. E, de feito, nos anos 90 eu traballei con textos escritos en idioma, en alfabeto latino. Pero non me parecía a min que pintar en alfabeto latino que tuvera un misterio que eu necesito. E dado que eu necesitaba este misterio para traballar ca palabra, inventei o alfabeto delfín, en homenaje a meu pai, bueno, que é un homenaje precisamente ao labrador, á terra, á sangre, a iso máis grande que temos, non? Pero todo eso para producir misterio respecto a esa palabra que canto, é un decir, é un verso, é poesía, bueno, ou é unha reflexión, pero que é o corazón do cuadro, que evidentemente eu tardei tanto tempo en chegar a este asunto, porque non vais pensar que se me ocurriu que se me ocurriu cando tiña 18 ou 19 anos, pero... Que se hizo realidad. Sí, pero que tarda un tanto tempo en chegar a isto. Y también tardaron tiempo en hacer una película, pero salió. No sé cuál ha sido el resultado. Los creadores son Naira Sanz y Javier Fuentes. Y el título era Tan antiguo como el mundo. ¿Qué te ha parecido la película? Bueno, ¿qué me va a parecer? Pues No, si se recoge bien lo que es, porque se recoge bien tu obra, se recoge bien, estás inserto en tu ambiente, con los aldeanos que tanto quieres, con tu gente. Bueno, é unha reflexión que eles fan, un estudio que eles fan en torno ao meu traballo. Eu que podo decir? Eu como son parte activa no tema, pois, que podo decir? Pero non podo decir nada, non? Evidentemente agradecido, pero o importante é isto que pensan sempre os demais, porque eu sempre digo a mesma cousa, de nada vale o que eu penso diante dun cuadro meu, o importante é o que pensan os demais, alguén que necesite da pintura, non? Eu cando vexo os cuadros que me gustan, cando vin un Van Gogh que tiña 18 anos ali na National Gallery en Londres, sei o que significou para min, non? Entón, os cuadros, se por demais non valen, non significan algo, un revulsivo, algo importantísimo, non valen para nada. Un cuadro para colgar na parede e presumir é unha bobada. Nós temos que aspirar a outras cousas. Bueno, eu digo con humildad
E no meu traballo aspiro a outras cousas. Non sei, bueno, claro, non sei se consigo o que eu quero. Se non consigo o que eu quero, mala cousa. Pero por lo pronto, me comentabas el otro día que en Budapest, en Panamá, México, en el Instituto Cervantes de Damasco, viste ya a más de uno meditando delante de una obra tuya. Sí, bueno, no, pero que da igual que mediten en Damasco que mediten en Compostela, si o arte é necesario para todos. Non porque un da China medite sobre nós é máis importante que un de Lalín medite. Desde luego. Eu creo que é ao revés, creo que é moito máis interesante que un noso medite sobre nós. Bueno, porque hai teorías, hai teorías, pero o máis difícil é que un noso medite sobre nós. Hablando de nosotros, los de aquí, bueno, el día de la inauguración es que estaba, aparte de la plana mayor a nivel político, a nivel de cultura, estaba todo el mundo en el Gallés. Sí, bueno, primero... Ese día no lo hemos visto con calma, la exposición, todo hay que decirlo, porque estaba así de gente. Querida Fátima, pero non olvidemos que este homenaje que lle fajo a Novoneira, que Novoneira é un apóstol grande de Galicia, houve 12 apóstoles na Iglesia cristiana, pero que na Iglesia gallega, no noso país, creo que non hai 12, pero se hai 6 ou 7, ou 3 ou 4, Novoneira é un deles, entonces eu entendo que este é un gran homenaje a Novoneira. Bueno, eu sei que teño xente que me aprecia todo demais, pero sei que Novoneira conta formidablemente neste asunto, e desde logo, é máis, eu creo que me expliquei cando tuve que decir as miñas palabras de que eu, facendo esta serie Novoneira, eu fun especialmente feliz en momentos, e infeliz no sentido de que non podo contar todo o que quixen contar, porque Novoneira era amigo dos meus mellores amigos. Dos grandes poemas dele, o poema Laxeiro, non? O poema Agrandío, o poema Maside, o poema Raimundo Patiño, o poema Seoane. Ele era un gran amador da pintura. Non solamente eso, que os seus caligramas son esa maneira de... ¿Los tenemos aquí en pantalla? Claro, esa maneira maravillosa, esa maneira de pintar chinesa, japonesa, oriental, caligrafía, que é o que fan as troitas, que é o que fai o aire entre os pinos, en fin, que é unha maneira maravillosa de facer. Que, mira que cousa rara, estas cousas que ten o noso terceiro mundo cultural, que debe ser das primeiras veces que se enseña este traballo de Uxío, que é un traballo maravilloso. E, escoita, dos primeiros que se fixo no mundo occidental. Llueve para que yo sueñe, qué bonita. Sí, pero en gallego é moito máis bonito. Chove para que eu sone. Chove para que eu soñe. Y hay más, ¿no? De tanto callar, yo hablo solo, que te queda mejor a ti. Sí, de tanto calar, falo eu solo. Hasta creas ambiente aquí. E hai un máis bonito que o lema da nosa exposición, que di: nunca eu fun como te amo. Novoneira é un poeta amoroso sin igual en toda a literatura gallega, sin igual. Eu quixen, nesta flor Novoneira, que é unha selección do seu traballo, tratar de achegarme, como me pasa a min, e de enseñar a un home no que todo o cotidiano é válido, e todo o cotidiano é cantable. Primavera, brao, outono, inverno, alegría, tristeza, amor, desgracia, política, todo é cantable. Por eso me interesa a min tanto Uxío. Sí, pues que sigas cantando y para largo. Y muchísimas felicidades a la comisaria de la muestra, que ha hecho un trabajo grandioso, a la que nosotros queremos, María Rey. Felicidades a los tres por ser inmortales, que siempre lo seáis. Antón. Bueno, escoita, e a ti, e que sempre esteamos xuntos e nos digamos estas palabras cariñosas, porque nos queremos. Casi tan bonitas como a ti. Vale, igualmente, Antón. Gracias por estar con nosotros. Pintar poemas tan profundos como Nunca fun como te amo, dicen los sueños y los pájaros, la muerte no es cierto,
de uno de los poetas más grandes de nuestra tierra, Uxío Noboneira, es empresa de difícil cometido. Antón Lamazares, un artista de la tierra y universal, homenajea al poeta de Ocourel, pintando más de 100 obras dedicadas a sentimientos que los dos llevan en su corazón inmortal, la Galicia del interior. Pintura, poesis, pintura y poesía de la mano en el Museo Gallás da Cidade da Cultura. Cita obligada.